O decimo noveno encontro de torneiros en Xermade presentouse esta mañana a localidade de Chairega. Dendo 20 ao 22 de setembro, algúns dos mellores torneiros do panorama internacional recuperarán un oficio moi arraigado na nosa provincia. Temos que ter a mentalidade de ser capaces de promover e dinamizar Estes, estes recursos, estes oficios que en algún momento se deixaron de utilizar, pero que sí si que teñen unha aplicación moi práctica. Un escaparate para profesionais e afeccionados ao oficio do torneado artesán que durante tres días poderán compartir os seus coñecementos. Aquí acudirán numerosos profesionais, non só da contorna, sino tamén de, de do resto do país e de... E de e do internacional, acudirán afeccionados e acudirán todos aqueles visitantes que teñan un gusto especial ou unha atracción especial hacia, hacia o traballo da madeira. Este ano, pois, pues, bueno, temos temos un, un cartel de luxo, como, como sempre, como xa fixo referencia a Alfonso, bueno, dos, dos, torneiros do sur de Francia, Allen Meilen e e Acema. Bueno. Unha cita de carácter internacional, a que se sumarán as exhibicións do castellón en Prades e do torneiro galego Lolo Castro. Tampouco faltará exposición itinerante con tornos, que contarán esta edición cun aliciente engadido. A homenaxe ao impulsor desta feira hai 19 anos, Fernando Vérez que foi clave no desenrolo eh, en existencia de, destos encontros e que era unha persona que foi clave tamén dentro da recuperación do torneado da Madeira. Ese rapaz torneiro, maestro, artista, genio que, que empezou fai 19 anos xunto con Vicente Ledo na Fraga e que empezaron con, foi, digamos, o formento da, da tornería neste Concello e que despois foi moito máis e desarrollando se, hasta o día doxe a magnitud que teñen estes torneiros, bueno, pues que, que é un referente pues, mundial. Tradición xa o alcance de todos a través de postos de venda de ferramentas artesanais e maquinaria, pero que non será o único motivo para pasar pola localidade de Chairaga. Son motivos para que veñan a votar unhos días a xermade e a xente disfrute, xa digo, de, da nosa paisaxe, da nosa gastronomía, e como non, o objetivo principal é que disfruten de, dos torneiros. O Goberno Provincial achega 6.000 euros a esta cita e reivindica a artesanía tradicional e que o 20, 21 e 22 de setembro situará a Xermade como punto de encontro do torneado de Madeira.